Es galego ou descendente de galegos? Pois teño algo que contarche. Coas bolsas BEME podes estudar un máster en universidades galegas con todos os gastos pagados. Matrícula, apartamento, comida, todo. Ademais, terás un acompañamento persoal para axudarche no que precises para vivir en Galicia. Eso sí, para conseguir a bolsa debes ter menos de 40 anos e residir no exterior. Fai a túa solicitude antes do 30 de abril e poderás recibir ata 12.500 euros para vivir unha experiencia inesquecible mentras construes o teu futuro. Que tal? Boas tardes, benvidas e benvidos un día máis a esta sesión 24 xa do curso de Lingua e Cultura Galegas deste ano 2024. Como sabedes, estamos xa, como levo anunciando vos varias semanas, estamos xa chegando ao final deste curso maravilloso e nada, hoxe temos un tema que espero que vos guste, preparado para vos e gardámonos tamén o mellor, digamos, para o final, para a semana que ven. Como sabedes, como ven sendo xa habitual nestas 23 sesións anteriores, tedes os materiais complementarios a esta sesión colgados na página web de Aula Galicia Aberta. Podedes acceder a eles, descargalos e tamén, sobre todo, prestarlle atención a eses enlaces de interese que tedes sempre na última parte do PDF e que complementan e recollen esas webs das que eu vos falo aquí ou nas que entramos. Ben, polo tanto, como xa ven sendo habitual, que tal vos vai? Aproveitade para contarme a través do chat que tal vos foi a semana. Podedes tamén aproveitar de novo esta ocasión para poñer en práctica todos os coñecementos dos que falamos de lingua galega. Podedes escribir aí as vosas liñas e despois xa sabedes que vos leo e que vemos como vai esa aprendizaxe. E tamén, se queredes escapar do estritamente lingüístico, pois podedes contar o que queirades da vosa vida, que tamén, ou preguntar o que queirades, que tamén despois na segunda parte o leremos. Hoxe tedes aquí unha diapositiva na que se recollen pois algunhas palabras de vocabulario en galego. Xa sabedes que normalmente nas sesións anteriores sempre vos deixamos unha primeira diapositiva ou unha primeira información sobre vocabulario en galego. Sempre está relacionado como con un tema concreto, non? Pois como cando falamos das partes do corpo, ou das partes da casa, ou dos medios de comunicación últimamente. Neste caso, como vedes aquí, non hai clasificación xeneral, non hai unha clasificación, xenérica, senón que hai unhas palabras aquí entrecruzadas entre sí, algunhas, non? Que non corresponden a priori a ningunha categoría. Por qué? Pois porque hoxe imos falar de lingua galega en xeral. De lingua galega en xeral, de variedades lingüísticas en particular e doutras cuestións relacionadas estritamente coa lingua galega que, como a min me encantan, espero saber transmitirvos tamén este gusto por esta parte máis lingüística, non? Que sei que normalmente combinamos a parte de lingua e a parte de cultura e o mellor hoxe botades un pouco máis en falta esa parte de cultura, digamos, pero sempre hai algo de onde podemos tirar. Así que nada, sen máis, imos comezar. Que saibades, o primeiro de todo, que a nosa comunidade autónoma ocupa un espazo de aproximadamente 29.000 kilómetros cadrados. Nestes 29.000 kilómetros cadrados temos unha riqueza lingüística extensa, moi extensa e maravillosa, se mo permitides. Por qué? Porque así como normalmente estamos habituadas e habituados a, non sei, recoñecer a riqueza lingüística doutros países, ás veces esquecemos que dentro dun mesmo país existe unha riqueza lingüística importantísima e que, como a vemos a diario, pois ao mellor non temos en conta esas casuísticas individuais que ao final fan que ese territorio sexa tan rico lingüísticamente. Como todas e todos sabedes, a Comunidade Autónoma de Galicia pertence a un país moito máis grande que é España, que conta cunha lingua propia,
compartides moitas veces nese outro, que compartimos e compartides nese outro lado do océano, pero aparte, dentro do país de España, temos outras bastantes linguas minoritarias que conviven de mellor ou peor xeito con esta lingua primeira que sería o español. No caso de Galicia, dentro deses 29.000 km cadrados dos que vos falaba, atopamos unha lingua que para vos xa é moi familiar, porque ademais levamos aquí non sei cantas semanas falando dela, tedes ademais uns lazos moi fortes coa comunidade, polo tanto tamén coa lingua e coa cultura, por extensión, pero, como sabedes, aquí neses 29.000 kilómetros temos unha lingua minoritaria tamén, minorizada, se mo permitides, que sería a lingua galega. Isto é un dato moi relevante no sentido de que non só existen en España a lingua galega, senón que existen outras linguas minoritarias dentro deses outros kilómetros que ocuparía o país español. Podemos falar de outras linguas minoritarias como poden ser o éuscaro, que seguro que tamén coñecedes, ou como poden ser o catalán, pero tamén podemos falar de outras como o bábel, outros dialectos e variacións lingüísticas que, non sendo recoñecidas como linguas propiamente minoritarias ou como linguas cooficiais, sí que debemos recoñecelas dentro desta riqueza lingüística. Por qué? Pois porque cando falamos de riqueza lingüística en sentido amplo, como vou facer hoxe aquí, ao longo desta tarde, cando falamos de riqueza lingüística non só falamos de diferentes linguas que se diferencian pois completamente unhas das outras, senón que tamén falamos de diferentes variedades lingüísticas. Falamos, polo tanto, cando falamos de riqueza lingüística en sentido amplo, tamén falamos de todas esas variacións, de todas esas variantes que se dan dentro dunha mesma lingua. Por que vos poñemos riqueza lingüística e os kilómetros que ocupa a comunidade, os kilómetros cadrados, o espazo, digamos, que ocupa a Comunidade Autónoma de Galicia aquí nesta diapositiva? Pois para que vexades que dentro de, entre aspas, poucos kilómetros cadrados podemos atopar, como veremos a continuación, moita variación lingüística. Polo tanto, podemos afirmar que vivimos nun territorio cunha riqueza lingüística moi importante. Ben, cando falamos de variedade lingüística, a que nos referimos? Pois variedade lingüística, igual que acontecía con riqueza lingüística, son dous termos bastante complexos á hora de ser definidos, porque o que lles pasa, o que acontece con eles, é que teñen unha gran cantidade de significados asociados, non? Parece que cando falamos de variedade lingüística nunca somos quen de resolver en poucas liñas o que nos referimos con variedade lingüística. Non vai ser hoxe o día, nin este o lugar onde resolvamos esta discusión da filoloxía e da lingüística que leva sendo pois tema de debate histórico durante moitas décadas e moitos anos. Non vai ser hoxe o lugar onde resolvamos, pero sí que me gustaría que saibades que cando falamos de variedade lingüística o que nos estamos referindo é unha diversidade de solucións que lle chamamos aquí neste lado da dereita. A que nos referimos con diversidade de solucións? Pois a que dentro da etiqueta variedade lingüística recollemos moitas solucións ou recollemos, dito de outro xeito, moitas opcións ou moitas variantes dentro desa grande etiqueta que sería variedade lingüística. Ben, para que vos fagades así unha idea do que vos estou falando, temos aquí, imos pasar agora mesmo por un recurso que me parece que ensina de xeito moi claro ou que nos introduce, mellor dito, introdúcenos de xeito moi claro nesta variedade lingüística e riqueza léxica e lingüística da que estamos falando. A ferramenta é esta que temos aquí, na que imos entrar agora, Patrimonio Léxico da Galaequia. Tedela tamén, tedes a página web colgada nos vosos materiais descargables e xusto agora imos pasar a vela. Ben, o Patrimonio Léxico da Galaequia é o enlace que tedes nos vosos materiais, remitevos aquí a esta página principal. Como vos di aquí, a propia descripción da página é un subproxecto do proxecto GeoRPAD,
que, vaya, é un proxecto europeo fortísimo, con moitísimo traballo detrás, con moitísimas persoas e países, agora veremos cales, implicadas no proxecto, con moitas iniciativas investigadoras arredor do mesmo e sobre todo con unha gran recollida de datos arredor del. Neste caso, o proxecto o Patrimonio Léxico da Galaequia, o que recolle sería patrimonio léxico dunha parte de España e de Portugal, e o seu obxectivo sería a posta en valor, como di aquí, cito textualmente, a posta en valor do patrimonio material e inmaterial da Eurorrexión Galicia e norte de Portugal. Como sabedes, como temos falado aquí nalgúnha ocasión, sabedes que cando falamos de linguas, cando falamos de patrimonio lingüístico en liñas xerais, e temos que definir tipolóxicamente unha lingua, nunca podemos falar dunha lingua como un compartimento estanco, é dicir, como unha sorte de características que se repiten de maneira mecánica arredor dun territorio, non? E que se quedan pois só aí enmarcadas. E cando pasamos a outro territorio con outra lingua diferente, pois esas características do territorio anterior non se comparten. Non, nunca podemos falar neses termos da diversidade lingüística, senón que hai que entender as linguas, como vos dicía, xa hai varias sesións seguramente, hai que entender as linguas como parte dun continuo, dun fío condutor que nos leva dunhas a outras. Polo tanto, nas fronteiras, nos lugares fronteirizos onde conviven unhas linguas coas outras, o normal é que se dean procesos de fusión, se queredes falando pois de xeito bastante pouco analítico, se queredes, que se dean procesos de fusión onde unha lingua se vai fusionando coa outra ata que acaba por definirse máis cara a un lado ou máis cara ao outro, pero nunca podemos falar de compartimentos estancos cando falamos de linguas. Polo tanto, quedadevos con que as linguas que conviven preto, non necesariamente en zona fronteiriza, senón preto, pode haber territorios no medio, as linguas sempre están contaxiadas ou sempre están influenciadas, influídas por outras linguas que están preto. No caso de Galicia, no caso do galego en concreto, por que lingua nos imos ver moi influídas e moi influídos? Pois, nomeadamente, en primeiro lugar, polo portugués, aparte de ter unhas raíces pois comuns moi fortes, aparte de beber moito da súa do seu vocabulario para conformar o galego estándar en moitos dos casos. Aparte diso, lembrade que os cambios no territorio galego, os cambios no territorio do que foi a Galaequia e agora Galicia, norte de Portugal, tamén influíron, obviamente, no que hoxe é cada unha das nosas linguas. E precisamente para remitir a este patrimonio da Galaequia e a estes límites que hoxe separan ou que hoxe definen o territorio de Galicia e de Portugal, lembradevos que tivemos aquí unhas sesións de historia moi interesantes con Borja. E isto digo para que poidades ir aí a eses vídeos que tedes colgados das sesións anteriores e poidades repasar aqueles coñecementos que seguro que hoxe aínda cobran máis sentido que se isto puidera ser. Ben, así que, volvendo ao proxecto do PLG, dicíamos que é un proxecto moi forte, moi grande, con moitas persoas implicadas, que o que quere é poñer en valor o patrimonio material e inmaterial desta chamada Eurorrexión Galicia norte de Portugal. O subproxecto do que imos falar hoxe, o subproxecto que sería a parte de Galicia, o noso subproxecto, digamos, está coordinado por un instituto que seguro que xa vos resulta moi familiar, é o Instituto da Lingua Galega, o ILGA, e, polo tanto, no ILGA e no subproxecto traballan investigadoras e investigadores non só de Galicia, senón que tamén traballan investigadoras e investigadores do Centro de Lingüística das Universidades do Porto e do Alto Douro. Ben, polo tanto, isto igual non vos interesaba moito, pero era un pouco para enmarcar este proxecto e para que comprendades de onde vai vir toda esta riqueza léxica da que imos ver hoxe, pero que vos vai interesar é de que trata esencialmente o proxecto. O que se fixo a través do PLG e grazas aos fondos
que recibiu o proxecto. Despois podemos falar tamén sobre o dificultoso que resulta levar a cabo estas iniciativas, polo tanto, aínda cobra máis interese, non, que se puidera chegar a facer unha ferramenta así. O que se fixo con esta ferramenta é unha páxina web, ao final un buscador, non, que nos permite buscar léxico, que nos permite buscar palabras, riqueza lingüística, polo tanto, e ver como se di determinada palabra, pois nunha zona de Galicia ou, como se di, nesta parte colaboradora de Portugal. Que podemos ver así? Pois podemos ver a riqueza léxica. A riqueza léxica, cando falamos de riqueza léxica, obviamente estamos falando nunha etiqueta maior de riqueza lingüística, estamos falando tamén nunha etiqueta maior aínda de variación lingüística, se queredes, e sobre todo estamos falando de opcións e de, ia dicir, saúde, sí, de saúde da lingua. Por qué? Porque veredes agora, cando fagamos algunha búsqueda neste PLG, veredes que ao mellor dentro dun campo semántico ou dun campo léxico dado, que agora vemos como se realizan búsquedas, pois podemos ver toda esa variación que se recolle na que sería a contorna de Galicia e tamén como se recolle nesta parte de Portugal que está dentro do proxecto. Veredes, aquí nesta páxina web, paso rapidísimo por ela, explícavos un pouquiño como funciona o PLG. É moi fácil, é unha ferramenta moi intuitiva de utilizar. Agora veredes que vou facer un par de búsquedas e veredes que é moi fácil, e aquí ponvos un exemplo, como poderíades buscar por lema ou como poderíades buscar, por campo semántico. Vale, como podemos acceder a esta ferramenta da que vos estou falando? O PLG? Pois aquí, a través desta pestana que se chama PLG. Para sorpresa de absolutamente ninguén. Non sei, se isto consultades dentro de 4 meses, imaginadevos, e vos esqueceste desde como se facían as consultas. Podedes ir directamente a esta pestana de aquí e vedes como se consulta no PLG. Xa vedes que, como vos adiantaba antes, hai dúas maneiras, esencialmente, de facer unha busca, e podedes facelo seleccionando un campo semántico ou buscando unha palabra en concreta que pode pertencer a un dos campos semánticos dados. Como vos dicían na pestana anterior, hai alrededor de 8 campos semánticos, se non me equivoco, que recollen pois todo o traballado en relación á variación léxica deste proxecto. Así que, sen máis, imos ir directamente á ferramenta e xa vedes aquí que se nos presenta un mapa. Vale, este é un mapa de toda a Península Ibérica e vedes que aquí hai unhas áreas, vou ampliar un pouco para que o vexades mellor, vedes que aquí hai unhas áreas como... Ben, creo que non estades vendo aínda, pero agora ímolo arreglar. Mentres imos tendo acceso a isto, dicíavos que vaia nesta pestana que tedes que ver agora, o que temos é acceso a un mapa da Península Ibérica, pero non está mapeado, digamos, non está recollida, non está feita a recollida de léxico en toda a Península Ibérica, senón que só está nesa zona que se ve en ocre. Creo que, bueno, en ocre, en amarelo, en cores, nunha cor así dourada, se queredes. Creo que xa podedes velo. Aínda non podedes velo, pero poderedes. E para que vos fagades unha idea, antes de ter acceso a esta imaxe, todo este traballo de mapeo, de recollida de resultados e demais comprende toda a Comunidade Autónoma de Galicia, toda a Comunidade Autónoma de Galicia, que é moitísimo para un traballo de recollida e investigación como este, e unha parte importantísima do norte de Portugal, que recolle dende aproximadamente Viana do Castelo ata case Aveiro,
o cal é un territorio extensísimo e, ademais, tamén hai datos, hai pois, investigacións recollidas e demais da parte galegofalante de León e Asturias. Polo tanto, para que vos fagades unha idea da magnitude, non, deste traballo, de que hai moitísima riqueza léxica aí por explorar, e que estas ferramentas, estes proxectos, ao final o que axudan non só a dar a coñecer ao público en xeral, non? A propia riqueza léxica da súa contorna, senón que tamén nos axudan a valorar e a ter documentado e guardado esta riqueza léxica, esta variación léxica e, polo tanto, tamén nun sentido máis non sei, materialista en materia, vai a redundancia, de normalización lingüística, sérvenos para dotar de saúde, non? A unha lingua minoritaria como pode ser o galego. A que me refiro con isto? Pois a que se financie, a que haxa proxectos financiados para dotados de cartos para investigar en linguas minoritarias e minorizadas é fundamental para a pervivencia e a supervivencia das linguas en cuestión. Ben, non pasa nada, temos un pequeno problema coa páxina, pero tampouco pasaría nada. Dicíamos que vaya, esta páxina só a traemos para que vexades como funciona, pero que a tedes nos vosos materiais descargables, así que podedes ir vos directamente a ela e andar por aí e ver o que para que vos serve. Para que teñades así unha idea xeral, porque creo que xa tedes acceso, así que para que teñades así unha idea xeral, como vos dicía, esta parte que vemos aquí en cores máis amarelas é a que está estudada, é a que está recollida, onde se fixe unha recollida do patrimonio léxico do que vos falaba, e aquí na parte da dereita tedes as ferramentas de búsqueda, simplemente para que saibades un pouco como vai. Xa sabedes que se podía buscar por conceptos ou por campos semánticos. Eu creo que o máis fácil é facer unha busca por campos semánticos. Entón, se facedes clic aquí, vedes que temos 9 campos semánticos mapeados e podemos, non sei, facer clic nalgún que nos guste moito, como animais domésticos e gandaría, e directamente ao seleccionar este campo semántico podemos ter aquí unha escolma de conceptos que teñen a variación léxica segundo os territorios. Como vedes, no de animais domésticos e gandaría temos poucas opcións e imos facer clic sobre porco, por exemplo. Vedes que, aínda que había 3 conceptos dentro da categoría animais domésticos, temos 11 lemas, é dicir, temos 11 palabras para chamarlle a este animal, e o que temos aquí no mapa, a información que se nos dá aquí no mapa é en que lugar se lle chama de que forma. Como vedes, ten unhas letras e unhas cores que se corresponden con estes lemas de aquí, e vemos que, por exemplo, a opción A, esta cor azul clariña, ten 43 aparicións e dáse pois por toda esta zona costeira, norte e sur, vaya, da comunidade galega, compártese na área de Valença, aquí non sei exactamente, Arcos de Valdevez tamén se comparten no interior, tamén nesta zona fronteiriza de aquí tamén con Portugal, e temos tamén aparicións desta palabra aínda máis cara abaixo, como vos dicía, case a altura de Aveiro, para que vos fagades unha idea. Temos aquí, por exemplo, en Sernancelle ou noutros lugares como Valpasos, que tedes aquí xa no interior, digamos, dese norte de Portugal. Esta sería
a opción que máis representativa sería non deste concepto, pero temos outras moi fortes, como pode ser o sinónimo cocho, que tedes aquí identificado co B, que ademais ten unha cor máis escura, e vedes que no que sería toda esta parte costeira norte e sur da comunidade autónoma galega non se recolle a opción cocho, senón que é algo que se utiliza máis nestas zonas do interior de Lugo, tamén en zonas da Coruña, xa aquí nesta área que limita con Asturias. Non temos restos, non temos aparicións no que sería a fronteira co país portugués, e vaya, temos un total de 24 recollidas, de 24 exemplos. Ben, vedes este F que se recolle aquí só 4 veces, marrancho, só se recolle na área portuguesa, en Alfándega da Fe, e temos outras curiosidades pois que só se recollerían en Portugal, como... Quería ver se facendo máis pequeniño vía onde estaba esta. Non a detecto aquí. Pero non pasa nada. Non pasa nada. Por algún lado estará. Non pasa nada. Por algún lado estará. Quedadevos con que, fixadevos, que toda a riqueza léxica está ordenada por número de recollidas. Polo tanto, a máis utilizada para chamar o porco sería a propia palabra porco, con total de 43 aparicións. Despois a seguinte sería a opción cocho e a terceira sería marrán ou marrao. Esta terminación, por que é tan extraña? Pois lembradevos que é un proxecto que tamén colle o norte de Portugal. Polo tanto, aínda que podemos estar familiarizadas nalgúnas variantes dialectais da nosa comunidade autónoma, o normal é que isto sexa recollido nestas zonas lusófonas. Temos outra... Sí, se imos quitando, é certo, grazas pola axuda, se imos quitando estas... Topamos onde estaba a que vos quería buscar. A que me interesaba era esta de Quino, e atopámola aquí, ao lado de Santiago. Bueno, ao lado de Santiago non, na Estrada en concreto. Se queremos ser aínda máis concretas, na zona do Outeiro. É dicir, hai un lugar na área da Estrada que para referirse ao porco din quino. E isto só se recolle, técnicamente, segundo este estudo, nesta zona aí pequeniña que vedes. Nunha soa área, hai só unha aparición, unha soa área que lle chaman así. É moito máis fácil de ver así, a verdade. Estas dúas, como vedes, están moito máis repartidas en 24 áreas. Esta está en 43 áreas ao longo de toda a comunidade e o norte de Portugal. E despois temos outras fórmulas máis lusófonas, como esta non, como esta creo que era, non, a que vin antes. Non temos así ningunha propia... Sí, esta é a de Marrancho que vos dicía antes. Aparecen 4 áreas e 3 delas son portuguesas. Unha delas non o é, atópase aquí en concreto nos Ancares, e como veredes despois a área dos Ancares é moi peculiar e moi rica tamén en variación lingüística, pero neste caso, esta opción de Marrancho atópase en 4 áreas, 3 delas son portuguesas. Ben, como esta búsqueda que fixemos agora, podedes facer outras 150. Se seguimos no campo semántico 5, perdón, que recolle animais domésticos e gandería, vedes que temos outras opcións, como pode ser egua, moito máis reducida en lemas, pero moi rica tamén en áreas. Vede que 28 áreas refírense a este animal como besta, 21 áreas como egua,
4 como Burra, despois xa residuais, Cabalaría, Cuca ou Poldra, pero se imos a outro grupo, como pode ser Vida Cotiá, que pode ser un grupo así, un campo semántico guai, vedes que temos aquí moitísimos conceptos xa, non son eses tres que estaban relacionados cos animais domésticos. E aquí non sei, ao mellor tedes hórreo, que falamos deles nalgúna das sesións que xa tivemos, e vedes que están como, que son conceptos de algún xeito máis ricos, sí, se podemos definilos así. Temos 11 lemas e están repartidos, como sempre, en tres lemas principais, que serían canastro, cabazo e hórreo, igual coñecedes as tres, e despois temos outros máis residuais, como pode ser cabaceiro, espigueiro, cabaceira, caniso ou canizo, piorno, cabano, cabaz ou cacipo. Este mapa dos lemas está moito máis repartido que o que estaba o de porco, e vedes que a máis común sería canastro. Vou ir retirando, porque agora que aprendín isto, pois, mi vida é outra. Como vedes, a de canastro sería a máis utilizada no sur da comunidade autónoma e no norte de Portugal, e temos outras como cabazo, que son xa propiamente destas zonas da Coruña, bueno, sí, lindantes tamén aquí coa comunidade, con Asturias, perdón, temos a de hórreo, que se reparte máis polo interior, digamos. Ben, deixo-vos, polo tanto, este xoguetiño que poderíamos estar aquí toda a tarde con el, deixo-vos aí para que utilicedes vos, para que vexades as curiosidades precisamente do patrimonio léxico da Galaequia, que vexades esas semellanzas, esas diferenzas con outros lugares como pode ser o norte de Portugal. Ben, e fagavos unha pregunta. Que termos oístes en galego a alguén ou lestedes nalgún lugar que vos chamaron a atención? Podedes aproveitar para deixalo polo chat. Polo tanto, como vedes, había unha enorme variación léxica da que estábamos falando nesta ferramenta que acabamos de presentar. Había unha enorme variación léxica que non responde a, bueno, pois, cuestións baladís, se queredes, ou, non sei, aleatorias, mellor dito, senón que responde a un mapeo de áreas de fala que tedes aquí. Vedes que temos grandes, aquí non temos as áreas de fala, aquí temos as áreas xeográficas. Vedes que dividimos o mapa da nosa comunidade autónoma nas seguintes áreas. Temos unha grande área aí arriba de todo o mapa, que sería a área mindoniense. Temos todas esas áreas na parte dereita de contacto con outras comunidades, como pode ser a área asturiana, a ancaresa, a oriental central e a zamorana. No interior temos unha grandísima área luco-ouriense e cara abaixo, no territorio de Ourense, temos a área oriental de transición. E no bloque occidental, no lado máis esquerdo, temos outras áreas máis pequeniñas, non? Como pode ser a área bergantiñá, unha área central de transición que recolle tamén esa parte central do mapa, e cara a costa quedaríanos a área fisterrá, a área fisterrá A ou se queredes, a área fisterrá B, e, por último, unha área pontevedresa, así en liñas xerais que pois collería toda esa parte non sei, máis pegada ao norte de Portugal tamén, contando tamén coa área oriental de transición e un anaco da área zamorana. Ben, con este mapa das áreas, podedes situarvos e saber de que área eran os vosos pais, avós, nais, avoas e demais. Saberíades colocarvos aí no mapa. Por que resulta isto relevante? Pois porque cada área pertence... Non, díxeno mal, porque cada unha destas divisións do mapa, cada unha destas áreas, díxeno ben, perdón, pertence a un dos bloques, a un dos tres bloques dialectais que temos no idioma galego. Polo tanto, temos o mapa de Galicia dividido en tres grandes bloques. Temos, por un lado, o bloque occidental, que comprendería, pois, este primeiro terzo da esquerda, é dicir, a área bergantiñá, a fisterrá e a área pontevedresa. Ese sería
o bloque occidental, e o bloque occidental, igual que lle pasa aos seus irmáns o central e oriental, ten unhas características prototípicas dese bloque que se traducen, que se sacan, que se extraen, mellor dito, da fala desas zonas. Cal é unha das características principais do bloque occidental? Pois o plural en NS. O plural en NS estaredes cansas e cansos de escoitarmo a min porque efectivamente eu pertenzo á área pontevedresa e, polo tanto, a miña fala é propia do bloque occidental. Polo tanto, se eu teño que dicir que hai máis dun camión nunha imaxe, por exemplo, na carretera, direi que hai 2 camións ou que hai 17 camións. Por que é isto relevante ou por que vos digo isto? Porque veredes que se diferencia doutras áreas que temos tamén dentro deste mapa do galego en Galicia. Outro bloque que temos que recolle as áreas centrais, as do medio mesmo do mapa, sería o denominado bloque central, como vos dicía. É unha das características principais e tamén a súa formación do plural. Como se fai o plural? Como se forma o plural no bloque central? En S. É dicir, a diferenza do que se facía no bloque occidental, agora eliminamos ese N e deixamos un só S. Polo tanto, se no bloque occidental queren dicir que hai máis de un camión nalgún lugar, dirán que hai varios camións, sen N antes do S. E, por último, teríamos ese bloque oriental, que é o que linda con esas outras áreas, con esas outras, comunidades, como pode ser Asturias e tamén esa parte de León da que vos falaba antes, a esa área, esa terceira área, chamámoslle o bloque oriental, e fai o plural, a súa característica prototípica de realización do plural, sería a realización en IS, en IS. E, polo tanto, se algunha persoa do bloque oriental quere dicir que hai máis dun camión nalgún lugar, dirá que hai varios camións, rematado en IS. Como vedes, se alguén ten coñecemento do que, das linguas que se falan, por exemplo, nas áreas de Asturias ou nas áreas galegofalantes de León, veredes que os plurais se realizan en IS. Polo tanto, isto é outra mostra deste continuo lingüístico do que vos teño falado en moitas ocasións. Esta compartición non sei se existe sequera. Este compartir trazos ou rasgos dentro da formación da tipoloxía lingüística. A parte destas cuestións da realización do plural, que son trazos distintivos de cada unha das áreas da nosa comunidade autónoma, temos outros grandes trazos que dividen precisamente dividen estas áreas ou estes bloques do galego en Galicia. Un dos trazos máis importantes do galego en Galicia sería a geada, a utilización da geada. Que é a geada? Pois a geada é a realización, como vos digo aquí, aspirada do fonema G. O fonema G que temos, por exemplo, en gato ou en pegote ou en antigo ou en gastar. Hai áreas, como toda esa área que tedes aí en verde, que comprende tanto o bloque occidental como o bloque central, todas esas áreas poden ter unha realización aspirada do G. Como se diría, entón, ese gato con geada? Sería jato. Ou moito máis marcado, como se fora xa outro fonema, jato, incluso, sobre todo, nas zonas costeiras, nomeadamente nas zonas máis ao sur da costa galega. Isto tradúcese na escrita? Non se traduce normativamente na escrita con GH, senón que se escribe no galego normativo, non se introduce a geada como un fonema distintivo, aínda que se vemos no escribir coloquial, no escribir da diario das persoas que teñen geada na súa pronuncia, sí que a poden representar como a tedes aquí, como un G máis un H. Como vedes, este trazo distintivo ocupa unha parte enorme de toda a comunidade galega, e esa parte en azul máis escura que tedes cara á dereita, cara ao bloque oriental, non tería geada, nunca. Non é que a poida haber a veces, é que non hai, é a ausencia total deste rasgo.
Outro trazo distintivo sería o seseo. O seseo como se reparte? Pois, como vedes, moito máis complicado que o que era a geada. O seseo que significa sesear? Que significa... Ui, perdón, pasei. Que significa... Que queremos dicir cando falamos de seseo? Cando falamos de seseo falamos de pasar os fonemas C e Z, eses dous fonemas, falamos de realizalos como un S. Por exemplo, cando dicimos zapato, se o dicimos con seseo, diremos zapato. E se dicimos, non sei, cazo, diremos, ou cazola, diremos caso ou casola. Como se distribúe o seseo? Como tedes aquí neste mapa. Estas cores poden nos axudar a ver como está repartido e como está, bueno, como se diferenza un tipo de seseo do outro. Vedes que hai unha parte en azul que é a gran maioría do mapa, verdade? Que sí que distingue o S do C, polo tanto, diremos que é unha parte non seseante, e hai unha parte en morados que ten seseo. Só a parte dos morados, das cores así máis malvas, morada, violeta, demais, só esa parte é a que utiliza seseo na fala. Por que vedes que hai dúas cores? Porque hai dous tipos de seseo. Hai un seseo que sería implosivo e hai outro seseo que sería explosivo. Como se distinguen o seseo implosivo do explosivo? Pois para que vos fagades así unha idea xeral, o seseo implosivo só é a substitución dos fonemas C, CZ, bueno, pois para que vos fagades a idea ben, a distinción o cambio, perdón, dos fonemas CZ por S a final de palabra. É dicir, unha persoa que ten seseo implosivo diría 5, con C distinguiría o C inicial de 5, pero se ten que dicir 10, o número 10, diría 10. Substitúe ese fonema final Z por un S. Ese sería o seseo implosivo. Cal sería o seseo explosivo? Pois o que comprende todos, o que non fai distinción entre S e Cs. Polo tanto, sería, como vos dicimos na diapositiva, explosivo e implosivo. Sería principio, medio e final de palabra. 5 por 5 ou zapato por zapato. Ben, para que vexades estes falares en acción, deixamos vos tamén no material descargable, hoxe non pasaremos por elas, as seguintes webs, como pode ser Falas Galegas, que é un vídeo que seguro que vos vai gustar, deixamos vos outro recurso que é o da nosa fala e deixamos vos o arquivo do galego oral, que, pois, por falta de tempo, podemos ver se entramos despois nel e vemos aí cousas curiosas. No arquivo do galego oral, para que vos fagades así unha idea xeral, o que temos é un mapa de Galicia, podemos ver despois algunha cousa, temos un mapa de Galicia onde podemos ver onde se recolle cada unha destas realizacións, pois, por exemplo, agora que falamos do seseo e da geada, podemos ver onde se recolle o seseo e a geada, podemos escoitalo e podemos ver as diferenzas dialectais que hai entre unhas zonas e outras. A verdade é que é unha ferramenta maravillosa tamén para isto da diversidade lingüística da que estamos a falar hoxe. Ben, en que outras cousas se manifesta, polo tanto, a riqueza lingüística? Pois, por exemplo, nos ditos, nos refráns e nas frases feitas. Creo que xa non fai falta a estas alturas do curso que vos fale de que son os refráns, os ditos ou as frases feitas. Pero, vaya, xa sabedes que foi un dos nosos fíos conductores ao longo de todas estas sesións e de todas estas leccións que tedes, por certo, no material descargable. Sabedes que sempre iniciábamos con un dito ou con un refrán ou con unha frase feita que ao final o que fan é condensar un pensamento popular, unha crenza, non sei, o saber popular en poucas palabras e que serven como aprendizaxe moitas veces ou como exemplo, non? E, como sempre, para mostra un botón, traemos vos hoxe algúns exemplos de frases feitas ou de refráns que podedes incorporar xa de xa ao vosso repertorio en lingua galega. Aquí temos un exemplo que di: mira ben o que dis, que ti es moito de botar a lingua a pacer. Aquí o refrán ou a frase feita sería: es moito de botar a lingua a pacer, e o que quere dicir, o que significa, é que, pois, cando alguén bota a lingua a pacer é que alguén fai comentarios sobre algo do que en realidade non sabe nada, non? Bueno, pois seguro que tedes exemplos, podedes aproveitar tamén para dicirmo a través do chat que analoxías non atopades tamén nas vosas linguas con estas frases feitas.
Outro exemplo sería botar o ollo a algo. Exemplo, creo que lle botaches o ollo a Marisiña. A que sí? Botarlle o ollo a algo o que significa é fixarse en algo ou en alguén que che gusta. Normalmente é fixarse sobre todo en alguén, botarlle o ollo a alguén, pero tamén pode ser botarlle o ollo a algo que che gusta como un obxecto, como un, non sei, un algo que viches nunha tenda. Botarlle o ollo a alguén. O a frase de arriba poñémosvola en contexto para que a poidades, utilizar nas vosas creacións lingüísticas. Outro exemplo, ten cuidado con Pepe, que el non dá puntadas en fío. Cal é a frase feita aquí? Non dar puntadas en fío. Que significa non dar puntadas en fío? Pois actuar, como vos digo aquí, de forma premeditada para conseguir algo. Alguén que non dá puntadas en fío é que sempre busca ou ten algún interese oculto, pouco ou moito, pero que sempre fai algo por algo maior, non? Que sempre, pois que non dá puntadas en fío en realidade, que sempre fai algo para obter un beneficio que xa pensou de antes, non? Un pouco de pillería, sería isto, en poucas palabras, sería a traducción desta frase feita. Se quixerades coñecer máis refráns, temos aquí dúas ferramentas, a de refráns galegos e o refraneiro de Cervantes, que creo que do refraneiro de Cervantes xa falamos, pero o apartado dos refráns galegos é tamén unha ferramenta que podemos ver despois, onde podedes facer búsquedas moi fáciles cunha palabra, como pode ser, se utilizamos o léxico de antes, a palabra porco, se abrides a página web de refráns galegos, poñedes no buscador a palabra porco e aí saevos unha escolma de refráns coa palabra porco. Pois, por exemplo, a todo porco lle chega o seu San Martiño ou, non sei, calquera outro que apareza por aí. Hai moitísimos que eu non coñezo, por exemplo, porque ao final tamén os refráns, as frases feitas distribúense xeográficamente, non? De algún xeito as áreas lingüísticas e as áreas, bueno, pois de influencia dun territorio, dun lugar, e compartimos tamén fraseoloxías, frases feitas, refráns e demais, así que, claro, hai moitos que sobre todo se recollen noutras zonas de Galicia, máis lonxanas onde ti vives, que non coñeces. É unha ferramenta moi guai tamén que despois tamén a podemos ver. E o refraneiro do Cervantes funciona exactamente igual que o dos refráns galegos, tamén o tedes no material descargable, e o que facedes é búsquedas de palabras e podemos atopar pois non só en lingua galega, senón tamén en lingua española. Vale. E agora, para seguir cara adiante, digo, se recordades este cadro dos bloques, lembrademos deste trazo distintivo do plural. Por que vos digo que se lembrades este cadro? Porque este cadro, esta realización dos plurais, é unha das características que se recolle nas nosas normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego. Que son as normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego? Pois, como o seu título indica, son ese documento onde se recollen o xeito normativo de escribir ortográficamente e morfolóxicamente correcto en lingua galega. Que normas ortográficas temos no idioma galego? Como sabedes, como vos digo sempre, o idioma galego é un idioma de tardía normativización, polo tanto, as nosas primeiras normas ortográficas e morfolóxicas son moi tardías, son do ano 1982. Non había galego ata 1982? Claro que había, non había normativización lingüística. A que lle chamamos normativización lingüística? Pois precisamente a esta elaboración dun galego normativo que non é máis que unha recollida de normas de trazos, de normas ortográficas e morfolóxicas, de regras, que nos indican como podemos escribir correctamente. Non só como podemos escribir correctamente, senón que as normas ortográficas e morfolóxicas son moi importantes para trasladar o idioma galego ao ensino, por exemplo, ou para trasladalo a outros eidos importantísimos como pode ser o da comunicación. Se non sabemos como temos que dicir o léxico da música en galego, nunca imos poder comunicar temas de música en galego, non? É por iso polo que as normas ortográficas e morfolóxicas dos idiomas, neste caso do idioma galego, son centrais para a normativización dun idioma, para o proceso de normativización e, polo tanto, de normalización lingüística dunha lingua. Temos, polo tanto, normas do ano 1982, revisadas e ampliadas no ano 1995 e xa completas, actualizadas e demais no ano 2003. No ano 2003
ano 2003, perdón, sería esa última, non sei, revisión, reactualización e demais das normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego. Pero sabedes que cada poucos anos vanse introducindo pois modificacións. Bueno, vaya, sí, modificacións, aí as tedes. Deixamos vos tamén no material descargable un PDF que vos remite a estas normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego para que as poidades ter a man por se tedes algunha dúbida e xa rematou o curso e non podedes, polo tanto, preguntalo así directamente. Con todo, se tedes algunha dúbida relacionada co léxico ou coa morfoloxía ou coa ortografía galega, este é o lugar para traer esas dúbidas. Que contido podemos atopar, polo tanto, nas normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego? Pois todo o contido relacionado coa construción do idioma, como poden ser Bs e Vs, como poden ser Cs e Zs, ou como poden ser a utilización do H, se queredes, desde esas partes de ortografía, ata outras nocións máis relacionadas coa estrutura da lingua, como pode ser o superlativo. Do superlativo, perdón, aínda non falamos, Hoxe non, aínda non falamos neste curso, e o superlativo o que se refire, perdón, sería a unha gradación máxima dos adxectivos. É dicir, a facer a máxima gradación dun adxectivo. Xa sabedes que os adxectivos o que fan é achegar información sobre as cualidades normalmente dun nome e pois esas cualidades poden ser estar en grao positivo, poden estar en grao negativo ou en grado superlativo. Neste caso, o grado superlativo sería o máis do máis, pois o máis do mellor, pero tamén o máis do peor. Para, como sempre, para velo en acción de algún xeito. Podemos falar en lingua galega de superlativo absoluto ou de superlativos, relativos. Cando falamos de superlativos absolutos, falamos, como vos dicía antes, do máis do máis. Non hai nada máis que ese superlativo absoluto. Polo tanto, distinguimos superlativo absoluto sintético, que se crea cos sufixos ísimo ou érrimo, e temos construcións de adxectivos como grandísimo, grandísima, grandísimos, grandísimas, ou pequenísimo, pequenísima, pequenísimos, pequenísimas. Para que vos fagades unha idea, se digo grandísimo, non hai outra gradación superior. É dicir, se algo é grandísimo, xa non pode ser grandísimo, senón que é o grado absoluto de superlativo. Igual que pequenísimo, non pode ser pequenisísimo, ou moi pequenisísimo, ou moi pequenísimo. Non, digamos que pequenísimo xa sería ese superlativo absoluto da gradación dos adxectivos. Este sería o sintético. Temos tamén o analítico. Neste caso, dicímosvos que é moi habitual a construción moi máis adxectivo, aínda que tamén hai outras propostas. Por lo tanto, podemos facer este superlativo absoluto analítico con moi máis adxectivo, e temos aquí un exemplo. Ana é moi alta, vedes que non é o sintético, non é Ana é altísima, por lo tanto, Ana é moi alta, pero probablemente podería ser máis alta, non? Podemos facer tamén este superlativo absoluto analítico con ben máis adxectivo. Luís é ben simpático. Vedes que é un sinónimo, é unha forma sinonímica de dicir moi. Poderíamos dicir tamén Luís é moi simpático, pero pois tamén temos outra opción que sería Luís é ben simpático. Ou temos outra opción que sería a da utilización de abondo, pero abondo vai posposto, é dicir, temos adxectivo máis abondo. Exemplo, os seus tíos son xenerosos abondo. Poderíamos atoparnos con son abondo xenerosos? Sí, pero sería unha anteposición pouco común. O máis común é que sexa adxectivo máis abondo. Outra das opcións sería a utilización de bastante máis adxectivo. Exemplo, as veciñas son bastante ruidosas. E pasamos directamente ao superlativo relativo. Que significa superlativo relativo? Pois que non é absoluto, polo tanto que podería haber outras opcións ou outra opción de gradación. Polo tanto, como desenvolvemos o superlativo relativo? Pois mediante as seguintes construcións. Temos, como pasaba no anterior, máis adxectivo máis de, e temos un exemplo. María é a máis alta de todas,
é dicir, dentro dese feixe, dese abano de opcións que sería todas, ela é a máis alta, pero por que é relativo? Porque é a máis alta de todas estas opcións que tedes aquí, pero a mellor se a cambiamos deste grupo non é a máis alta. Non sei se entendedes a diferenza, senón na seguinte parte volvemos sobre isto, xa sabedes que non hai problema. Outra opción sería para o superlativo relativo, sería a utilización de menos máis adxectivo máis de, que funciona exactamente igual que a categoría anterior. Exemplo, Mario é o menos rápido da clase, temos un todo, un total, que sería esta clase, e Mario é o menos rápido de todos, é dicir, non hai gradación menor en rapidez ca esta, non? É o menos rápido de todo este grupo. Se o cambiamos deste grupo, probablemente non sexa o menos rápido, polo tanto, por iso é relativo. E, como vos dicimos aquí neste cadro, algúns adxectivos teñen unha forma sintética, que podería ser as que tedes aquí. En grao positivo temos o adxectivo grande, no grao comparativo temos o adxectivo maior e no grao superlativo temos o adxectivo máximo ou máxima. A que nos referimos, polo tanto, con estas formas sintéticas? A que non fai falta que lle poñamos esas partículas pois máis que ou máis de ou menos de ou ísimo érrimo das que falábamos antes. Se seguimos vendo o cadro, no adxectivo pequeno, pequena, temos un comparativo que sería menor e temos un superlativo que sería mínimo ou mínima. En boa temos un comparativo que sería mellor e un superlativo que sería óptimo ou óptima. E no adxectivo malo, mala, temos un comparativo que sería peor e un superlativo que sería pésimo ou pésima. Ben, sempre que utilizamos estes superlativos absolutos e relativos, normalmente pois remitimos ás perífrases. Xa sabedes que das perífrases falamos hai alrededor de 6 sesións, creo que conteinas nalgún día desta semana, agora non sei se eran exactamente 6, pero xa sabedes que falamos de perífrases aquí nestas aulas, neste curso de Lingua e Cultura Galega. Lembrade, polo tanto, que as perífrases eran construcións verbais que estaban compostas de dous verbos que expresaban unha soa idea verbal. É dicir, aínda que había dous verbos que funcionaban de forma perifrástica, que funcionaban unidos, o seu significado era un só. É dicir, non se collía o significado dun verbo e do outro da forma perifrástica, senón que funcionaban os dous a unha. Sempre se formaban con un verbo conxugado e outro que está en forma nominal, como pode ser o infinitivo, o participio ou o xerundio, e falaramos de 6 exemplos de perífrases. Creo que igual non fai falta repasalas, ou igual sí, se que sí, dicidemo, pasamos por elas nesta segunda parte, pero lembradevos que tiñamos 6 perífrases típicas en lingua galega, que serían a de ir máis infinitivo, que expresaba futuro, futuridade, que lle hicimos aquí. Imos ir a Galicia pronto. Temos outra perífrase que é a de haber ou haber de máis infinitivo, que pode expresar futuro, obrigatoriedade ou acción que estivo a piques de realizarse. Exemplos: hei de pedirlle que nos bote unha man, ou han axudar o que se sea necesario, ou houbo de caer ao río. Temos unha terceira perífrase, que era de ter que ou ter de máis infinitivo, que podemos expresar con elas obrigatoriedade ou necesidade. Un exemplo sería: elas terán que volver ahora, ou tedes que conseguir unha prórroga. E as outras 3 perífrases das que falamos sería a de haber que máis infinitivo, a deber de máis infinitivo ou a de poder máis infinitivo. Na primeira destas 3 últimas, haber que máis infinitivo só pode expresar obrigatoriedade. Un exemplo: hai que axudarlles máis. Na de deber ou deber de máis infinitivo podemos expresar obrigatoriedade ou deber ou hipótese. E aquí temos outros exemplos como deben facer a comida como a todos ou debes de pasalo moi mal neses casos. Neste caso sería hipótese. E na última, poder máis infinitivo só expresa probabilidade ou hipótese. Exemplo: poderían chegar antes das 4. Lembrade que por estas 6 formas perifrásticas pasei bastante rápido porque non quero ser pesada cargándovos de novo sobre perífrases, pero se queredes que volvamos sobre elas na segunda hora, porque hoxe son exemplos diferentes, podemos facelos sen problema.
E como estamos chegando ao final desta primeira parte, preguntareivos que tal ides cos verbos, que xa sabedes que a semana pasada introducimos ese tempo de subxuntivo, que vos dicía que era moi fácil, pero, bueno, vaya, que saibades que tiñamos xa todo o modo indicativo. E xa para rematar, para dar paso á segunda parte da sesión, deixovos unha ferramenta máis que eu penso que xa falamos sobre ela, agora podemos seguir falando dela, de feito, que sería o dicionario de sinónimos. Xusto hoxe que falamos sobre léxico, sobre riqueza léxica e sobre variación tamén léxica dentro da lingua galega, pareceme moi necesario que coñezades o dicionario de sinónimos, que é unha ferramenta que funciona como calquera das outras ferramentas lexicográficas das que falamos aquí. Ao longo do curso tedes unha pestana de busca onde podedes poñer unha palabra, a palabra que queirades, e saevos unha listaxe de sinónimos que podedes utilizar. Ben, e para rematar, como sempre, un libro. No caso de hoxe, como falamos sobre lingua moito e sobre variación e riqueza léxica, traio-vos unha escolla literaria que leva por título Made in Galiza, o seu autor é Sechu Sende, e neste caso o que temos é un libro de relatos, creo que son alrededor de, non sei, 15, 16, 17, igual máis. Son bastantes relatos que, aínda que teñen un fío conductor, que non vos podo desvelar porque vos faría un spoiler enorme, sobre todo falan da situación, contan anécdotas da situación lingüística do galego na actualidade, non? Entón, a través dos seus títulos dos relatos, vaise creando un fío conductor que o que nos vai facendo é un mapeo, unha imaxe da sociolingüística, da realidade sociolingüística da nosa comunidade autónoma en relación ca utilización da lingua galega. Este libro é do ano 2007, creo, se non recordo mal, é efectivamente, un libro do ano 2007, pero, aínda que lle pasaran máis de 10 anos por riba, segue estando de moita actualidade, porque a situación da lingua galega, como vos dicía tamén na introducción desta clase, segue a ser unha situación de lingua minoritaria e lingua minorizada. Por lo tanto, todos os relatos que se contan aquí sobre, non sei, prexuizos, desigualdade lingüística ou calquera outra historia como pode, pois, máis graciosa, segue a ser unha historia moi actual e que segue a acontecer na nosa contorna e, polo tanto, tamén dentro das áreas de utilización da nosa lingua. Así que nada, recomendación de hoxe, Made in Galicia, de Sechu Sende, como sempre, Editorial Galaxia é quen edita, e o seu autor, ademais, aínda que é a súa segunda publicación, é un autor que ten outros libros que vos poden gustar, como pode ser o caso de Orixe, tamén de Sechu Sende, ou podedes directamente consultar a súa página web e ver, así, vese mellor, e ver cal vos pode encaixar mellor. Sen máis, vémonos agora nun minutiño e contádesme que tal. Ata ahora. Chámome Estefanía, teño 35 anos e vivín 7 anos en Xenebra, Suiza. Eu criei-me aquí na Laracha e cando terminei a carreira en 2010 tiñamos, xunto coa miña parella, en mente buscar unha oportunidade profesional fora. A miña parella saiulle un contrato de investigación na Universidade de Xenebra e os dous viaxamos aló para comenzar a nosa vida aló. Nos marchamos coa idea de volver. Ao principio pensábamos en irnos un ano ou dous fora e ao final o tempo vai pasando e cada vez volvese máis difícil retornar. Cando coñecín o programa BEME, vin unha boa oportunidade para poñer unha data de saída. Apunteime no mestrado de Banca e Finanzas da UDC
ese ano pois, dediqueino a facer contactos no sector e ademais a certificación que eu tiña en Suiza para traballar non era válida en España e o mestrado é o título que me abriu as portas a poder traballar no sector bancario actualmente. Ao cabo duns meses atopei traballo nunha entidade financeira na Coruña, tiven 2 cativos, Lois e Isabela, a miña parella tamén puido volver, retornado, teletraballando, establecémonos aquí e estamos moi contentos. A min unha das cousas que me daba máis medo cando deixei Suiza era non saber que ia facer ao chegar aquí, deixar un traballo e comezar a buscar traballo. Pois se xa ves que un proxecto de facer un mestrado acompañado por personal da oficina de retorno que te axudan con todos os trámites, pois fan que esa decisión sea máis sinxela e que ao final, eu creo que a tomas antes e dunha maneira máis fácil. Non cambiaría por nada a decisión que tomei de volver, porque vivir neste entorno é un privilexio, estar cerca da familia é un privilexio e oportunidades moi bonitas tamén as hai aquí. Hola de novo, que tal? Estaba vendo que hai, bueno, que temos algúns comentarios por aí, ahora falaremos sobre eles, pero sobre todo, lembrade que quedaron algunhas cousas que vos dicía que íbamos falar delas agora nesta segunda parte, como podían ser esas ferramentas algunhas das ferramentas das que vos dixen que me gustaría pasar agora con elas. Con todo, podemos dar paso a eses primeiros comentarios. Non sei como vos foi a sesión de hoxe, podedes aproveitar tamén para dicirmo por aí, porque igual non sei, vos pareceu moi densa ou non sei, igual tedes algunha dúbida, porque a verdade é que tiña bastante contido polo que pasamos, e igual queredes que volvamos sobre algunha das partes desta primeira sesión ou o que queirades, xa sabedes que non temos problema. Vale, vamos ver eses comentarios que había xa por aí. Blanca Dieguez. Boa tarde, Noelia. Teño unha inquedanza e pareceme que é o momento de propola. Este curso debería ter continuidade no campo da fala. Hoxe temos a man moitos recursos tecnolóxicos que nos permitirían facelo sen custo económico. Agardo que a Xunta de Galicia entenda o meu pedido, que pode sexa o de moitos se desenvolva un segundo curso que nos permita continuar a nosa aprendizaxe falando. Pois mira, fíxate que, Blanca, aí queda eso. A min pareceme que é unha petición moi lóxica, que ten, ademais, pois vaya, un fundamento máis que forte, non? No sentido de que, efectivamente, como vos digo sempre, intentade buscar eses espazos, non? Para tamén compartir, pois, non sei, a vosa formación en lingua oral, non? Para poder seguir aprendendo en lingua oral. O que pasa que, neste caso, a configuración deste curso non nos permite profundizar nesa parte da oralidade. Claro, as ferramentas tecnolóxicas, como ti dis, chegan ata certo punto, serven de axuda ata certo punto, pero non poden suplir, non poden substituir por completo que sería a aprendizaxe na parte da oralidade. Con todo, xa sabedes que normalmente a estruturación no ensino de linguas sempre vai primeiro unha parte na estruturación do ensino de linguas sempre vai primeiro unha parte máis teórica, que podería ser esta que estamos facendo aquí, e despois sí que sería o momento, ou sería axeitado tamén traballar máis nesa parte da oralidade. Como vedes, este curso en concreto, pois esa parte é moi difícil de levar a cabo, porque non temos unha canle de ida e volta, é dicir, eu podo falar con vos, pero vos non podedes falar de xeito oral comigo.
pero seguro que hai outras opcións tamén promovidas pola Xunta de Galicia que vos van permitir aprender ou poñer en práctica os coñecementos que xa tedes e adquirir outros novos no que sería esa parte da oralidade. Con todo, se queredes o meu consello que ninguén me pediu, unha parte fundamental do afianzamento e da aprendizaxe da oralidade faise a través de consumir recursos lingüísticos falados na lingua que queirades aprender. Polo tanto, todos eses recursos que tivestedes ao longo destas aulas, como poden ser, non sei, nas sesións do audiovisual, perdón, ou nas sesións onde falamos da radio, dos podcast e demais, de vídeos, de exemplos das redes sociais e demais, todos eses recursos servenvos para ir creando unha andamiaxe interna que vos vai axudar a hora de despois poñer en práctica a fala, esa parte da oralidade da que nos fala Blanca. Igual que pois este curso, non? Que eu este aquí 2 horas dicindo cousas, tamén vos vai axudar a hora de adquirir fonemas, de adquirir, non sei, claro, neste caso, os fonemas que podedes adquirir serían os propios da miña fala, por iso estaría ben pois ver outros exemplos e demais. Pero sempre, e aquí entran en xogo estas neuronas espello, que creo que nunca falamos desto, pero hoxe tive unha conversa sobre iso e creo que estou misturando, precisamente cando escoitades cousas e cando vedes cousas, esas nosas neuronas espello o que fan é recoller esa información e intentar replicala cando temos que nos poñer en práctica determinados coñecementos. Así que, sí, coincido contigo en que é necesario fornecer ou fomentar tamén esa parte da oralidade, da lingua oral. Este non é o espazo, non está pensado, para que sexa un espazo para facer iso, pero seguro que noutro curso, noutra edición tamén deste curso, podemos facer que isto se introduza tamén como contido. Así que vos pedide que seguro que vos oen, que vos fan caso e que tedes aí a opción de traballar tamén esta parte da lingua galega. Teñamos, creo que, algunha cousa máis. Vale, Osvaldo. Hola, Osvaldo. 3 dos meus avós eran galegos e un arxentino. As miñas avoas eran pontevedresas e o meu avó paterno da comarca occidental de Ourense, de Oirixo. Pois moitas grazas, Osvaldo, polo teu comentario, porque non só nos sitúas aí perfectamente a túa ascendencia, non? En 3 lugares tres persoas da túa ascendencia, neste caso a vos, sitúalos aí nas zonas xeográficas de Pontevedra e Ourense, senón que ademais fixeches unha composición en galego perfecta. Non hai nada que dicirche en materia de lingua escrita, non hai nada que dicirche nesta intervención. Por iso vos digo tamén que é importante que se tedes, pois, non sei, uns minutos para facer a vosa chega, para facer a vosa aportación aquí a través do chat, pois está moi ben que poñades en práctica as cousas que ides aprendendo. Fixadevos que sobre o vocabulario da familia, nomeadamente sobre esta diferenza, non? Entre avós e avoas en galego e a súa forma noutra lingua como pode ser a lingua española. Fixadevos que sobre isto tamén falamos aquí, é unha das cuestións que ás veces dá dores de cabeza ese cambio do B pola V, nomeadamente. É unha das cuestións que dá dores de cabeza nas persoas que aprenden lingua galega. Así que, Osvaldo, moi ben, moitas grazas polo teu comentario e vexo que o nivel de lingua galega cada vez é mellor. Creo que por agora non hai nada máis. Temos outro comentario.
Vale, vamos darlle paso a este comentario. E dinos, boas tardes a todos. Noelia, teño curiosidade pola razón que explicas as divisións nas áreas lingüísticas do galego. Nalgúnas características parece que hai unha división leste-oeste como na geada. Debe isto a un factor histórico, a outros substratos previos ou é un factor de división entre o rural e o urbano? Vale, moitísimas grazas. Hola, Pedro, moitísimas grazas pola túa pregunta e porque ademais introduce pois un tema moi interesante. Ben, todas estas diferenzas que hai das que falamos hoxe aquí entre bloques, lembrade, occidental, central e oriental, todas estas diferenzas dialectais das que falamos, perdón, dialectais non, todas estas diferenzas xeográficas das que falamos na tarde de hoxe non obedecen en ningún dos casos, históricamente, nunca obedecen a unha división entre rural e urbano. Agora falaremos máis pormenorizadamente sobre isto. Senón que, efectivamente, como comentaba o compañeiro, o que obedecen ou o que responden sería pois a unha sorte de evolución da lingua interferida directamente por factores, pois, non sei, históricos de superestrato e demais, de evolución lingüística e de evolución lingüística en liñas xerais. Se temos que entrar a valorar de onde bebe cada variante, pois teríamos que volver a aludir á historia da lingua e teríamos que volver a aludir a este continuo lingüístico do que falamos en moitas ocasións. Son pesadísima con isto, pero precisamente sería iso o que explicaría moitas veces a tipoloxía e os rasgos tipolóxicos típicos de cada lingua. Por qué? Pois porque a tipoloxía lingüística do galego, cando falamos de galego occidental, está moi apegado en rasgos, está moi apegado ao portugués do norte, e conforme imos subindo, pois vai perdendo algunhas características que se toman do portugués e vai collendo outras novas. E, por exemplo, cando falamos do seseo, hai, no caso do seseo, que é clarísimo, hai unha cuestión determinante na súa repartición ao longo do territorio, que son as zonas de costa. Todas as zonas de costa, case todas as zonas de costa, no, todas as zonas de costa galegas son áreas seseantes. En todas as zonas da costa galega existe o seseo. Estou dicindo todas e ao mellor hai algunha parte, pois, non sei, igual hai algunha parte da zona da Coruña, algunha parte de Lugo que non se sea, pero todo o que ven sendo, imaginadevos, de Fisterra cara abaixo, é seseante, como mirábamos no mapa que vos deixaba antes por aquí. Lembradevos, daquelas áreas que estaban en morado, en cores máis moradas. Polo tanto, o seseo sí que é propiamente de zonas de costa. Por que? Pois porque pode producirse isto? Pois, como sempre, pois por movementos históricos, por movementos da propia poboación, non, desas zonas. Tamén as zonas de costa, como sempre, están moi influenciadas por outros povos, por outros lugares e por outras falas que chegan ás zonas costeiras, pois en embarcacións e demais, e vaise misturando esa lingua das zonas de costa con esas outras linguas que chegan. Polo tanto, o rasgo do seseo, desta non distinción entre os fonemas C e o fonema S, dase esencialmente nestas zonas apegadas ao mar. Con todo, xa vedes tamén que hai diferenzas, que había zonas que eran de seseo total ou seseo explosivo, do que falábamos, que non distinguía, que non só se daba nesas partes finais, neses fonemas finais das palabras, senón que se daba tamén nos iniciais e nos do medio, e hai outras zonas que non. Esta distinción, pois tamén, esta distinción entre o seseo implosivo e o explosivo tamén está influenciada, como sempre, por outras, pois por influencias lingüísticas ou por influencias de outras variantes lingüísticas, como poden ser outras variantes do interior, por exemplo. É máis normal que se faga
ese seo explosivo en zonas moi apegadas á costa e o implosivo en zonas que lindan máis cara ao interior. O mesmo acontece coa geada. Como vedes, pois dase, a geada estaba moi repartida en todo o territorio. O normal é que fora, a geada en concreto, perdón, é propia do bloque occidental, de todo o bloque occidental e de prácticamente todo o bloque central, e pérdese, digamos, nesa parte oriental. Como podemos sociolingüísticamente describir esta perda? Pois pola influencia das linguas dese continuo lingüístico que continúa cara á área astur-leonesa. É dicir, na área astur-leonesa non temos geada, polo tanto, toda esa zona de contacto non vai ter a geada. E si que temos outras características que comparten coa área astur-leonesa, como poden ser os plurais en is. Entón, para responder, non sei se estou respondendo en realidade a túa pregunta, para responder un pouco, para dar algo de luz a esa pregunta que formulas, nunca se falou de distinción entre, bueno, nestes bloques de fala, nestes tres grandes bloques, nunca falamos de distincións entre rural e urbano, senón que obedece a outros factores, como ti ben dicías, como ti ben xa indicabas, como pode ser a propia, non sei, evolución da lingua, que eu dicía, e precisamente esta influencia de outras linguas, o contacto con outras linguas, é o que máis influe sempre na configuración das variedades lingüísticas. Con todo, tamén introducías no teu comentario esa idea de diferenzas entre zonas. Grazas. Dicíanos Pedro no seu comentario que tamén, preguntaba, débese isto neste caso a un factor histórico ou a outros substratos previos, ou é un factor de división entre rural e urbano? Este factor de división entre rural e urbano existe. É unha división moi forte dentro do que ven sendo a tipoloxía do idioma galego. A que me refiro con esta división ou con estas diferenzas, non, que se dan entre o galego urbano e o galego rural? Pois en que o galego urbano, o galego das cidades, non ten en case prácticamente ningún lugar, non ten ningún trazo dialectal distintivo, pois, nos centros das cidades non imos atopar nin seseo, nin imos atopar geada, nin imos atopar outros rasgos como poden ser o rotacismo, ou non imos atopar, non sei, calquera outra característica dialectolóxica, calquera outro rasgo dialectolóxico dos que podemos falar como distintivos dos bloques. Por que? Pois como vos dixo Borja, seguramente non, como dixo Borja nas sesións de historia, lembradevos, Galicia sufriu, hai moitos séculos, sufriu a introdución no seu territorio de nobres casteláns, non, que proviñan de Castela. Onde se situaban estes nobres, estas cortes, estes lugares? Pois nos centros do que hoxe son as grandes cidades normalmente. Non é que se situaran aí os nobres, senón que se foron formando as cidades arredor destas entidades, non, de mando que se ian formando históricamente. Que pasaba nestas zonas? Pois que, como vos dicíamos xa hai varias sesións, como as persoas que se dedicaban á administración eran castelánfalantes, repito, proviñan de Castela, polo tanto non coñecían galego, non falaban en galego, foron castelanizándose esas zonas onde a influencia destes postos administrativos, onde chegaba a influencia destes postos administrativos. Entón, esas zonas foron castelanizándose ata puntos extremos, onde se foi desprazando por completo o galego desa zona, e quedou restringido, polo tanto, a fala galega de determinadas zonas quedou restringida a única e exclusivamente as contornas máis rurais, as que estaban máis lonxe deses centros
das cidades, non? Neste caso. Isto como se mantivo ao longo do tempo? Pois por un criterio de utilidade. A que me refiro con un criterio de utilidade? A que, creo que non falamos sobre isto nas clases anteriores, pero o normal é que cando un territorio sofre unha situación de conflito lingüístico, como pode ser a intromisión ou a introdución dunha lingua allea, como foi o castelán, cando se sofre a intromisión dunha lingua allea nun territorio puramente galego-falante, cando isto acontece, o que temos é unha situación de conflito lingüístico. Conflito lingüístico por qué? Pois porque hai dúas linguas e non temos determinado exactamente cando utilizamos unha e cando utilizamos outra. Se isto fora así de sinxelo, non pasaría nada máis que pois que nun determinado lugar conviven dúas formas de falar. O problema viu en que o estatus que se lle deu a unha lingua e a outra foi moi diferente, polo tanto, este conflito lingüístico levounos a unha situación de diglosia. Que é unha situación de diglosia? Ou que é unha situación diglósica, mellor dito? As situacións de diglosia son as situacións que se dan cando nun lugar conviven dúas linguas e unha delas ten un maior estatus que a outra. A que nos referimos co estatus lingüístico? Referímonos a que unha lingua con maior estatus é a que se fala, sobre todo, pois, na administración, nos medios de comunicación, no ensino, non sei, nos documentos oficiais de propaganda, información e demais. Polo tanto, a outra lingua que convive nese territorio ten un estatus menor. Isto é o que aconteceu en Galicia durante moitos anos e que non se empezou a arranxar ou non se empezou a poder compensar de algún xeito ata que non se fixeron as leis de normalización lingüística e ata que non se empezou o forte proceso de normativización lingüística no que aínda hoxe estamos inmersas. Polo tanto, vos poderedes, ao mellor desde fora, poderedes dicir, claro, pero por que seguen en situación de diglosia? Que seguimos en situación de diglosia. Por que seguen en situación de diglosia se teñen un proceso de normativización lingüística activo, se estamos facendo un curso de galego, por exemplo, se teñen galego no ensino, ou se teñen a tele en galego, ou se o que sexa. Porque, a pesar de que existen estes recursos, non? Estas ferramentas que proveñen da normativización lingüística, a pesar de que hai espazos para falar en galego e que existe unha forte promoción do idioma galego, a pesar disto, segue sendo unha situación diglósica porque o castelán ocupa moitísimos máis espazos ou moitísima máis cota de actuación dentro do territorio galego. E isto, esta gran aparición ou esta gran utilización desta outra lingua, do castelán, que é unha das linguas cooficiais da nosa comunidade autónoma, produciuse e seguiu reproducíndose precisamente por este criterio de utilidade do que eu vos falaba antes. Se estamos nunha situación de conflito lingüístico, do que acabo de definir bastante torpemente, se estamos nunha situación de conflito lingüístico onde a nosa poboación ve que a lingua que falaban está sendo substituída por outra que só falan as persoas que se ocupan da administración, por exemplo, ou as persoas que teñen cargos importantes, traballos importantes, ben remunerados e demais, se estamos vendo que esta lingua nova é a que ocupa os espazos de poder xerárquicamente máis altos na sociedade na que vivimos, o normal é que a transmisión interxeneracional, é dicir, é que a lingua que lle falemos ás nosas fillas e aos nosos fillos sexa esa nova lingua, non? Por que? Pois por un criterio de utilidade, porque se as persoas que falan castelán, neste caso, teñen bons postos de traballo, significa, facendo unha falacia clásica, verdade? Significa que se falo esa lingua máis culta ou con maior estatus, se falo esa lingua poderei acceder a mellores oportunidades, a mellores postos de traballo e demais. Polo tanto, ese criterio de utilidade que se reproduciu durante moitos anos na sociedade galega fai que haxa esas marcadas diferenzas entre as áreas urbanas e entre as áreas rurais. Por qué?
Pois porque nas áreas rurais seguiuse durante máis tempo a transmitir de forma interxeneracional a lingua galega. É dicir, non había este coñecemento en moitos casos do criterio de utilidade do que vos estou falando e, sobre todo, non había a formación en lingua española ou lingua castelá neste caso, non había formación suficiente como para transmitir ya ás fillas e aos fillos. Por lo tanto, seguiuse mantendo o idioma galego. Este criterio de utilidade foi un dos factores fundamentais nesta distinción rural-urbana, pero tamén foi unha distinción fundamental a escolarización das nenas e dos nenos. Por qué? Porque as mestras e os mestres, as primeiras mestras e os primeiros mestres, como pasaba na administración, tamén eran castelán falantes. Polo tanto, a lingua na que se transmitía o coñecemento era o castelán. Polo tanto, isto tamén ten outras connotacións como que a lingua de cultura, a lingua de transmisión de coñecementos é pois unha lingua con maior estatus como pode ser o castelán. Así que estes foron un pouco os factores que fixeron que se fora xestando esta situación diglósica pola que pasamos e seguimos a pasar, ás veces en menor medida, e sobre todo tamén é unha das respostas a estas diferenciacións entre galego rural e galego urbano. Con todo, xa que enganchei, agora vou seguir vou acabar o temario, xa que empezamos con isto, con todo, direivos que aparte destas cuestións das que vos estou falando, entre as diferenzas entre o rural e o urbano danse tamén hoxe en día moitas veces porque se alguén nace nun centro dunha cidade como pode ser Vigo, en Vigo o índice de persoas galegofalantes é baixísimo, polo tanto, se alguén ten fillas ou fillos en Vigo, o normal, non sei, non quero inventar o dato, pero en máis do 85% dos casos, o normal é que eduquen a esas fillas e eses fillos en castelán. A escola é un axente castelanizador importantísimo e o normal é que o acceso ao galego das persoas que nacen nos centros das cidades, como pode ser o caso de Vigo, o acceso galego desas persoas que queren falar en galego é sempre o galego normativo. Polo tanto, o galego normativo, como xa falamos nalgúnas ocasións, non ten estes trazos dialectais que sí que existen no galego do rural, non? Que claro, está máis afastado do galego normativo, polo tanto, non está contaminado no bo sentido, entón, pois, por iso tamén se dan esas diferenzas, polo papel das persoas neofalantes que acceden a coñecer ou a aprender galego a través de clases que reciben nos institutos, por exemplo, ou a través da súa propia iniciativa de aprender galego. Entón, non acceden á variedade lingüística dialectal propia da súa zona. E isto comprende tanto a formación dos plurais, dos que falamos antes, como vocabulario, como o grao de apertura das vogais, a entonación e demais. Vale, que máis cousas temos por aquí? Boas tardes. Hola, Laura. Meus 4 avós e meus pais eran da Coruña, de Compostela. Fíxate, que fíxome gracia, Laura, porque cando dixetes que eran da Coruña, cando nos dicimos que, digamos que sempre indicamos os lugares de procedencia do máis pequeno ao máis grande, non? Entón diríamos que eran de Compostela, da Coruña, non? Entón, cando se ordenou ao revés, foime raro. Pero igual queres dicir que algúns eran da Coruña e outros eran de Compostela, non? Ou non sei. Fixadevos que precisamente nestes mapas que miramos antes sobre a riqueza léxica, o PLG, do que estivemos unha boa parte da clase anterior falando del, recollía as moitísimas diferenzas que hai dentro da provincia da Coruña. Porque, como quería dicir, que ao final non o dixen, na provincia da Coruña recóllese moitísima variación lingüística.
Sí, nas outras provincias tamén, pero no caso da provincia da Coruña, como tamén comprende moitísima zona de costa, pois tamén temos unha riqueza léxica de vocabulario e demais moi grande. Tamén esta riqueza lingüística obedece aos niveis a densidade, de población das diferentes zonas. O mellor no bloque central, que o bloque pois que ten un índice menor de poboación o bloque central e o bloque oriental. Son os bloques que así teñen menos índice de poboación, a riqueza lingüística, a variación, lingüística que se recolle, ás veces é menor da que podemos atopar no bloque occidental. Pero vaya, que segue sendo sempre moi relevante. Ninguén me preguntou isto en realidade, pero... Vale, creo que temos unha resposta por aquí. En Asturias pásanos o mesmo, pero aínda nun escenario peor, xa que a lingua non ten a cooficialidade que se reclama dende hai tempo. Pois, efectivamente, Pedro, efectivamente, ánimo dende aquí, porque a cooficialidade lingüística é imprescindible para poder facer procesos de normativización lingüística pois serios, non? Non serios, senón que axuden realmente á normativización e á normalización lingüística. Se mo permitides, igual este non é o espazo, pero toda... Hai moitísima polémica coa cooficialización de determinadas falas que non se dá avanzado, que non se dá materializado en forma de cooficialidade. En realidade non sei moi ben o motivo, ou sí, pero que non ten ningún tipo de sentido, non recoñecer a existencia de outras falas diferentes, de outras linguas, diferentes, dentro do mesmo territorio. Dicir que alguén de Asturias, non sei, que ten claramente unha lingua distinta, non fala unha lingua distinta, é negar a realidade do xeito máis, non sei, absurdo posible, non? Entón, por iso, espero que efectivamente coñezo por lecturas e demais, polo meu propio traballo, coñezo máis ou menos o proceso no que se atopa o voso proceso de normativización de cooficialidade da lingua, así que, pois, moito ánimo. Tamén vos animo dende aquí a todas as persoas que estades escoitando a coñecer a riqueza lingüística do lugar onde vivides e a valorar tamén esas linguas minoritarias que se dan en todos os lugares e a non minimizalas, non? A non dicir que son dialectos, como se dixo moitos anos do galego, como se di do valenciano, non? Ou como se di de outras moitas linguas en España, e intentade non minimizalas a dialectos e entendede que os dialectos, as variedades dialectais, son ao final pequenos trazos dos que falamos hoxe aquí como a formación dos plurais. É dicir, esas pequenas cousas, pero dentro dunha estrutura, non? Dunha estrutura lingüística. Entón, a distinción entre lingua e dialecto está bastante clara, porque se sean linguas de poucos falantes, que se sean linguas minoritarias e minorizadas tamén polo Estado, normalmente, porque se sean linguas minoritarias e minorizadas non quere dicir que se sean dialectos. Fixadevos que os dialectos son outra cousa. Non, as linguas son estruturas, superestruturas, digamos, e os dialectos son esas características que varían dentro dun territorio, dentro desa superestrutura que sería a lingua. Vale, máis cousas que temos por aquí. Meu pai é de Pontevedra, Salvaterra de Miño e miña nai da Coruña, Frades. Pois fíxate, agora, o topónimo de Salvaterra, que dis Salvatierra aquí, é un dos topónimos que está... un dos topónimos non. Todos os topónimos de Galicia, creo que falamos outro día disto, por eso aproveito tamén o tema, tamén porque isto obedece á Lei de Normalización Lingüística do ano 82, do que falamos 83, perdón, do que falamos na anterior sesión. Todos os topónimos de Galicia galeguizáronse. É dicir,
sí que anteriormente dicíase Salvatierra e hoxe en día dicimos Salvaterra. Isto da toponimia, bueno, moitas grazas polo teu comentario, que non se dixen. Isto da galeguización da toponimia tamén obedece a unha das partes da normativización e da normalización lingüística, non? Poder nomear os nosos lugares como debería facerse históricamente, non? Xa sabedes que no caso de Galicia, falamos disto en algunha sesión, houve unha castelanización dos topónimos durante non só durante a etapa franquista, senón xa en épocas anteriores. E isto, como sempre, tamén obedeceu a que as persoas que en algunhas ocasións, non sempre, a que as persoas que se mandou a elaborar os nosos mapas non eran galegas, eran de outras partes do territorio español. Polo tanto, esas persoas escribiron nos mapas os nomes que como podían, non? Como lles soou. Eso por unha parte. Por outra parte, houve unha castelanización dos topónimos e dos nomes e dos apelidos tamén, dos que falamos nas primeiras sesións. Houve unha fortísima castelanización dos topónimos e dos nomes e dos apelidos. Polo tanto, hoxe en día, a Lei de Normalización Lingüística de que falamos a sesión pasada xa recolle a obrigatoriedade de nomear os topónimos en galego, coa súa forma galega, pero aínda hoxe isto segue a ser moitas veces motivo de disputa, non? Nos ámbitos nos ámbitos sobre os debates da lingua. E hai iniciativas que seguen a nomear os lugares con fórmulas castelanizadas de xeito erróneo, non? Esta tamén é unha das ferramentas importantísimas dentro da normalización e normativización, lingüística, a de manter os topónimos na súa fórmula propia, non? Que sería a forma galega. Por lo tanto, xa neste caso, grazas polo teu comentario e grazas por traernos este exemplo de Salvatierra que xa oficialmente debemos referirnos a ela como Salvaterra, Salvaterra de Miño. Continuamos aquí con Laura. Miña nai tiña máis anos aquí que en Santiago, en Compostela, e a geada nunca se lle foi. Fíxate que aquí en Bos Aires, vale. Sí, imaginábamos, Laura. Moitas grazas pola aclaración. Efectivamente, sobre estes rasgos non dialectais, como poden ser a geada, o seseo ou outros dos que non falamos, esencialmente a geada e o seseo son os que definen as nosas áreas. A geada e o seseo son rasgos, son trazos da fala moi complicados de eliminar, non? Por qué? Porque se adquiren, é dicir, a lingua adquírese con estas particularidades. Só poderías cambialo se cambias de código. Se volves a ese código, se volves a esa lingua, vas a seguir utilizando esas marcas, non? Fixadevos que isto que vos digo de non esquecer polo proceso de aprendizaxe das linguas, por como se procesan as linguas no cerebro humano, sería moi difícil esquecernos destes trazos, como poden ser a geada e o seseo, pero sí que é moito máis fácil esquecernos do grado de apertura das vogais, por exemplo. Seguro que a mellor a túa nai ou a túa avoa, non recordo o exemplo que nos poñías, descúlpame, seguramente esta persoa o mellor sí que perdeu de algún xeito o seu sistema vocálico, é dicir, destas 7 vogais, pois o mellor cando vivía na zona a que pertencía en Galicia, seguramente tiña unha riqueza dos fonemas vocálicos moito máis forte. En cambio, cando te trasladas a outro lugar, cando deixas de utilizar a diario en comunidade esa lingua en concreto, é normal que a entoación do sistema vocálico cambie.
Por que? Por interferencias co entorno no que vives. Entón, se estás vivindo en Bos Aires, no que non hai un sistema vocálico de 7 fonemas, senón que hai un de 5, o normal é que vayas perdendo estas características. Pero as características como a geada e o seseo non as vas perder. Por que? Porque forman parte da estrutura dos fonemas, pero non, das palabras, da estrutura ortográfica, da estrutura morfolóxica, perdón, das palabras do teu, pois, da lingua en cuestión. Entón, se alguén di, non sei, jato, nunca vai dicir, por moitos anos que non fale en galego, nunca vai dicir gato. Sí que hai, claro, sí que as persoas que, non sei, no seu ámbito familiar falan con geada, pero despois no ámbito académico falan un galego máis normativizado, sí que é normal que haxa esa diferenza, non? Porque no galego normativo pois non se recolle a realización da geada. É normal que haxa eses cambios, pero cando volves ao entorno familiar, o normal é que sigas utilizando eses trazos dialectais marcados. Menudo lío vos estou contando hoxe, pero claro, sí que é normal que non o perdera, así que tamén me alegro no teu caso de que puideras compartir esa riqueza, non, lingüística da man das túas persoas, dos teus ascendentes. Sempre teño lío con ascendentes e descendentes, entón creo que xo estou dicindo bastante ben. Nas cidades, Francisco Feijóo Boticasinos. Nas cidades falase galego tanto e da mesma forma que noutros lugares próximos ou teñen características propias? A ver, nas cidades falase galego tanto e da mesma forma que noutros lugares próximos ou teñen características propias. Isto remite un pouco, Francisco, o que comentaba anteriormente. Nas zonas urbanas, nas zonas das cidades, non? Como ti comentas, aínda que o índice de galegofalantes, de persoas que falan galego, é moi inferior ao que podemos ver nas zonas rurais, sí que atopamos galego. Que tipo de galego se fala? Normalmente nos centros das cidades fálase unha variedade do galego normativo, unha variedade urbana, en termos sociolingüísticos, falando en termos sociolingüísticos. A que nos referimos cunha variedade urbana? Pois a unha variedade moi apegada ao normativo, precisamente por esta influencia tamén das persoas neofalantes, é dicir, persoas que non aprenderon galego na casa dende pequenas e dende pequenos, senón que aprenderon galego na idade adulta a través do sistema educativo ou iniciativas ou por iniciativa propia e demais. Por lo tanto, o galego que atopamos nas cidades adoita estar moito máis apegado ao normativo. Con todo, tamén poden ter e teñen, de feito, características deses lugares propios que ti comentas. Non hai unhas características propias como tal, non hai unha variante dialectal propia, se queres, do galego urbano, pero sí que está é o que máis apegado está á norma, o galego normativo. Con todo, se hai persoas galegofalantes que habitan, pois, por as súas historias de vida, se hai persoas galegofalantes que proveñen dunha zona máis rural e van vivir ás cidades, o normal é que manteñan a súa fala, non o seu xeito de falar propio da zona rural da que proveñen. Non sei se respondín a túa pregunta. E creo que temos outra pregunta máis. Teño entendido que hai lugares de fora de Galicia, Ponferrada, por exemplo, nos que se fala galego. É así, efectivamente, Francisco, hai lugares, como dicía na primeira parte da clase, hai lugares limítrofes nos que, debido a este continuo lingüístico, se comparten pois características da lingua galega neste caso. Con todo, nos lugares hai lugares, zonas de Ponferrada, hai lugares na zona astur-leonesa das que falamos, nas que hai comunidades enteiras de galegofalantes, comunidades de persoas de Galicia que, pois, adquiriron, imagínate,
unha terra nesa parte da Astur-Leonesa ou, non sei, na zona de Zamora tamén, na zona de Ponferrada tamén, adquiriron propiedades aí, fan a súa vida aí, pero son persoas que proveñen de Galicia. En que se traduce isto en materia de lingua, en materia sociolingüística? Tradúcese en que hai, neste caso, unha intromisión do galego en zonas que técnicamente non eran galegofalantes. E como queda como resultado? Pois o que falábamos durante moito tempo do continuo lingüístico. Dá como resultado este contaxio, non? Esta fusión entre falas, entre linguas, que o que fai é que se cree pois unha comunidade, neste caso, de galegofalantes, non? Que conviven nunha área que técnicamente non sería unha área galegofalante. Polo tanto, danse unhas características dialectais típicas. Neste caso, comparten estas áreas das que falamos, comparten características, as características do bloque oriental, que son as máis afastadas ao galego normativo, de algún xeito, e efectivamente sí que temos áreas, que esta era a túa pregunta, fora da comunidade autónoma galega, que son galegofalantes. No caso, ademais, así como curiosidade, xa que estamos, no caso, ademais, destas áreas da zona de León, por exemplo, Zamora e Ponferrada e así e demais, aí hai un problema tamén a nivel administrativo, que é que moitas destes lugares están moito máis preto de Galicia ou de algún núcleo forte, bueno, de algún núcleo moi poboado da nosa comunidade autónoma que de algún núcleo poboado de Asturias ou de León, por exemplo, non? Entón, hai lugares xeográficos que piden pertencer a Galicia porque lles resulta administrativamente moito máis cómodo. É un dos motivos que aducen, un dos motivos que presentan para que se lles permita pertencer e formar parte da comunidade autónoma galega. Un deses motivos é que falan galego, non? Que son galegofalantes, e, polo tanto, que tamén teñen ensino desta lingua no seu sistema educativo, non? Bueno, así como chascarrillo gracioso. Non gracioso, curioso. Gracioso, en realidade, non ten gracia. Temos algunha... Vale, por agora non temos nada máis, así que, aproveitando estes minutos que nos quedan, podedes facer comentarios, non quero dicir que non poidades dicir nada máis. Vouvos levar a unha das webs que era o Arquivo do Galego Oral, que precisamente é unha das que máis me interesa para falar destas variedades e variantes dialectais das que levo xa un bo anaco falando. Como sempre, como a maioría das iniciativas de normalización e normativización do galego a nivel de investigación e demais, este proxecto do Arquivo do Galego Oral provén da Universidade de Santiago de Compostela, nomeadamente do Instituto da Lingua Galega, e o que fai o proxecto do Arquivo do Galego Oral é unha recollida do galego oral dentro de toda a comunidade autónoma de Galicia. Cando se fixeron estas recollidas? Pois foi unha iniciativa do ILGA, da Universidade de Santiago de Compostela, dende o seu inicio, alá polos anos 70, e isto traduciuse, todo este traballo traduciuse na elaboración do Atlas Lingüístico Galego, o chamado ALGA, que se comezou a editar no ano 1990. Con todo, o proxecto AGO, o Arquivo do Galego Oral, segue a actualizarse na actualidade e segue a ser unha das liñas de investigación máis importantes do Instituto da Lingua Galega, do ILGA. Con todo, cando consultades esta web, que é, bueno, tedela por aí, pero é ilg.usc.es, e aí accededes ao Arquivo do Galego Oral. Se queredes
tedela no material descargable, pero vaya, por si acaso. O que tedes aquí, non sei se o podedes ver. Vale, o que tedes aquí é un mapa de Galicia, aí mellor, que está cheo como de puntos vermellos, non? Entón, en cada un destes puntos, por exemplo, imos ir ás Pontes de García Rodríguez, vedes que tedes aquí información sobre o que hai no arquivo do Galegoral, e divos. Audio 105. A localización deste audio é de Beso, Santa María. O tema, traballos e produción agrícolas, e os subtemas... Vale, dinme que está moi pequeniño, así que aí xa o vemos. Repito, este audio 105 trata sobre os traballos e produtos agrícolas e o subtema sería o dos muiños, ou o dos fornos, ou o do pan. Quen é o informante? Un home de 67 anos que a súa profesión é labrego e a grabación realiza Roberto García Fontao. Se lle dades clic, aquí tedes a grabación, podedes escoitala, nós aquí non podemos escoitala, e aparte, vou minimizar un pouco isto, aparte aquí tedes unha transcripción semifonolóxica, é dicir, a que se refiren con semifonolóxica? A que intentan coller por escrito todos os trazos fonolóxicos, todas as características fonolóxicas do home, intentan poñelas por escrito, e aquí tedes a transcripción estandarizada, é dicir, en galego estándar. Podedes descargalas, cada unha delas, pero tamén as podedes ler aquí. Por exemplo, que chama a atención de aquí? Pois fixadevos, lembradevos que falaba do pan, de cocer, de fornos e de muiños. Así que fala de, así de cando en cando, cocemos. Cocemos, pero antes cosechaba trigo eu, pero jora non. Se ides aquí o estandarizado, o que quere dicir é que cocemos, pero antes recollía trigo eu, pero agora non. Vedes que aquí hai ausencia dunha vogal, pois por causa da oralidade. Teño todo casa bravo. Que quere dicir isto? Case a bravo, é dicir, case pois sen recoller, non? Que non me podo ocupar deses labores agora. Mais cousas curiosas, pois faise Max pan, e dicides, que quere dicir Max? Pois quere dicir máis, faise máis pan. IE, aquí temos un IE que é un E, o que pasa que este é un trazo dialectal, unha característica desa zona. Temos aquí, eu que sei, facemoslle un bolo, custalle moito o bolo, que facemoslle un bolo, gustalles moito. Vedes que inténtase escribir, non? A través, bueno, intentas escribir do xeito máis apegado á oralidade, pero é moi difícil, non? Sí, tedes aquí, vaya, tedes aquí todas esas transcripcións e tedes aquí a estandarizada para poder comparala. Con todo, o mellor é escoitar as grabacións. E aquí tedes máis información sobre estes audios. Lembradevos, estábamos nas Pontes, na parroquia de Deveso, dinos tamén o lugar, Trambasmeras. Nada, lembrade que tamén tedes a información dos informantes e a grabación de quen é. Isto por esta zona. Se baixamos cara a, non sei, o Carballiño, pois aquí temos en Cenlle, pois o audio 35. Neste caso, tamén falamos de traballos e produtos agrícolas, pero o subtema é a viña e derivados. E temos un informante de 25 anos, probablemente fale diferente, sobre todo porque é estudante e cantante, probablemente fale diferente a outro informante do Concello de Cenlle que houbera por aquí que tivera pois 80 anos, imaginadevos. Non sei se podemos reproducilo, a ver. Creo que non se escoita. Non pasa nada, podedes escoitalo vos. Con todo, tedes de novo as transcripcións, vedes que, bueno, non vimos ningún trazo distintivo na outra así
caracteristiquísimo, pero mira, vou ir, sei que queda un minuto, pero vou ir a unha zona de seseo, como pode ser o Grove. Imos ir a Cambados. Neste caso temos a unha muller de 77 anos, así que, segundo as características de cada dos nosos bloques dialectais, aquí temos que ter unha persoa que sesea. Imos ver o que pasa. Parecía, primeiro seseo que vexo por aquí, parecía por parecía, tedelo aquí, ou temos tamén geada, chegando, por chegando, gerra tamén, non temos moito máis seseo, pero fixadevos que temos seseo explosivo, parecía, non temos só no final de palabra. Vaya, como vedes aquí podedes botar un montón de horas, o mesmo nos pasaría no Grove, co seseo, rapidísimamente, non atopo. Isto, o que está máis mellor para ver todas estas cousas é escoitalo. Neste caso non estou vendo o seseo, porque non hai opción, non hai palabras que o poidan levar. Habería que ler pois todo con calma e ir vendo. Nada, aquí vos queda, polo tanto, tiñamos outra opción aquí. Ignorancia, aquí sí que o temos, vedes? Tamén na zona do Grove. De novo volve a ser explosivo. Como vedes, este arquivo do galego oral é unha ferramenta tamén que a min me parece moi interesante, precisamente para seguir afondando para seguir coñecendo estas variacións dentro da lingua galega. Creo que xa son as 10, non sei se hai algún último comentario. Vale, pois entón, esta é unha das que vos quería deixar, e outra é esta do refraneiro galego, que tamén me parece moi interesante, rapidísimo para que quede vista e poidades andar nela. Esta web do refraneiro galego, como vos dicía, é moi intuitiva. Tedes aquí unha ventá, un recuncho para buscar algo. Tedes tamén a posibilidade de descargar a aplicación e podedes buscar a palabra porco, como eu fixen antes, e se lle dades a buscar, tedes refráns co termo porco. Saenvos algúns. Vaqueiro porco invernizo, o demo vos fixo, eu este non o coñecía, se dades clic sobre el, mandavos iniciar sesión para ver o resultado, pero non en todos, Vaqueiro pola neve, porco con frío, o demo que os leve, unha variación, e outros, eu que sei, un pelo do lobo do porco, todo, isto non sei de onde se recolle, porque esta páxina é así bastante básica, pero podedes buscar, non sei, outras opcións, como pode ser, non sei, frío. Imos buscar, a ver o que sae. Xaneiro frío ou templado pasa o arroupado, ou xaneiro comeza o ano con frío sano. Neste caso son sobre todo frases feitas, vedes, non? Frío polo invernadeiro, se comes porco en febreiro, esta sí que a coñecía. E nada, tedes aquí como toda unha escolma de frases feitas e refráns que vos han servir para seguir enriquecendo o voso léxico e o voso coñecemento de lingua galega. Así que, pola miña parte, nada máis. Espero que vos poidades divertir con estas ferramentas que vos deixamos aquí e se tedes dúbidas, gardádeas para o próximo martes e resolvémolas. Así que nada, que teñades moi boa tarde, que pasedes unha moi boa semana e vémonos o martes que ven. Chao! Volviches a Galicia despois dun tempo fora e tes ganas de emprender? Pois teño boas novas para ti. A Xunta ten un programa de axudas co que podes recibir ata 10.000 euros para poñer en marcha o teu propio negocio. Podes facer a túa solicitude en emigración.xunta.gal antes do 30 de setembro de 2024.
E se queres saber máis, visita a túa oficina de retorno ou a nova oficina móvil que percorre toda Galicia.